Remata a Semana Santa e con ela marchan moitos dos turistas que chegaron ao Barbanza. Entre que unha climatoloxía adversa, os veciños destas vilas si notaron a chegada de visitantes e o maior ambiente nas rúas. A Semana Santa marcha do Barbanza e con ela os turistas que escollen o lugar como destino para as vacacións. Aínda que pasadas por auga, as vilas da contorna recibiron a chegada de numerosos visitantes que deron vitalidade ás rúas durante a súa estadía. Eu creo que si, na hostelería polo menos notouse bastante. Hombre, eu penso que vida sempre dá, non? Inda que ás veces, claro, entorpecen en algo, pero si, hubo xente, penso que si. Bueno, pouco saín da casa co tempo que fixo, xusto me tocou aquí cando chovía tanto. Poucos turistas vin, pero bueno, facía moito mal tempo. Os turistas. Moitos. Máis que dos que debía haber neste tempo xa. Moitos, hubo bastantes. Unha Semana Santa que estivo protagonizada pola relixión e pola chuvia. O Barbanza é un destino elementalmente costeiro, polo que os ceos nubrados e as precipitacións non axudaron a poder recibir o mellor número de turistas. Eu penso que a culpa foi un pouquiño do tempo, pero hubo xente hubo, si. Fun pasear varias veces á praia e non había casi nadie paseando, sempre hai paseando por os fins de semana e todo. Iso foi o problema. Moito ocupado bares e restaurantes porque non había espacio, a chuvia non deixou camiñar, non sabes? A chegada destes turistas en épocas como a Semana Santa ou o verán xera todo tipo de opinións entre os veciños das localidades. Con todo, moitos coinciden en que os visitantes axudan a crear ambiente nas rúas e a darlle vida a lugares como Ribeira. Sempre hai máis vida, habendo xente hai vida sempre. Pasa que o problemilla é o da chuvia, e nada máis. A min gustame que haga ambientillo por Ribeira, dalle vida ao pobo e as parroquias todas. Isto non é complicado, hai sitio bastante para eso, Ribeira está ben, é bo, para min é bo, eu vexo moi ben, a mí o turismo gústame moito, eso tamén axuda ao que hai.